entidades locais, desexa levar ao pleno municipal a seguinte proposta de moción. No ano 2017, a xefe tributaria, a EAT, implantou un novo sistema de xestión do IBE baseado no suministro inmediato de información, que se chama o SIG, que posibilita a levanza casi inmediata dos registros de facturación a través da sede electrónica. Porén, no informe anual de recaudación tributaria do ano 17, constátase que este novo sistema de xestión do IBE provocou un desplazamento de ingresos ao exercicio seguinte, ao 18. Así, expresamente dice no precitado informe da EAT, bueno, no idioma tal cual está. La entrada en vigor de esta nueva forma de gestión vino acompañada de un retraso en la fecha límite de presentación de las declaraciones mensuales del 20 al 30 del mes posterior al mes de devenge. La consecuencia fue que las declaraciones devengadas en un mes cualquiera que anteriormente se contabilizaban en el mes siguiente pasaron en su mayor parte a contabilizarse 2 meses más tarde. En el conjunto del año, por tanto, solo se contabilizaron para las empresas acogidas al nuevo sistema 11 meses de ingresos en el mes de noviembre, que antes se recaudaba, hay una errata ahí, dentro del año pasó a registrarse en enero del año siguiente. Junto a este desplazamiento de ingresos, el nuevo sistema posibilitó una realización más ágil de las devoluciones, de manera que también por ese lado hubo una disminución de ingresos, devoluciones mensuales correspondientes a los últimos meses del año que antes se hubiesen realizado en los primeros meses del año siguiente, se realizaron dentro de ese año. Es decir, devolveron no se ingresaron. En total, ambos cambios significaron un traslado de ingresos por el 17 o 18 por valor de, pero esto es un valor total de 4.150 millones de euros. Como consecuencia da implantación desta medida, a participación das entidades locais nos ingresos tributarios do Estado caeu dun xeito significativo. As cuantificacións realizadas superan a cifra dos 750 millóns de euros, dos que 54 millóns corresponderían aos 313 concellos e ás 4 diputacións galegas. O desaxuste contable deriva dunha decisión tomada polo Ministerio de Facenda, cuxo impacto, en virtude do principio de lealdade institucional, debeu ser compensado no exercicio da liquidación. Sen embargo, sucedeu o contrario, obrigouse as entidades locais a reintegrar unhas importantes contías ao Estado en virtude dunha liquidación viciada polo efecto do SIG. Menos, 32,8 millóns de euros no total de Galicia. No caso do noso concello, a estimación de entregas a conta do ano 2017 foi de 614.089,56 euros e a participación nos tributos do Estado tras a implantación do SIG reduciuse a 595.545,97, o que nos obrigou a reintegrar ao Estado 18.543,59 euros. Por lo tanto, o Estado debería devolvernos esta cuantía, así como ingresarnos os 12.615,92 euros que nos corresponderían por a liquidación na participación nos ingresos tributarios do Estado, se non se aplica o SIG. Isto faría un total de 31.159,55 euros. Como ben lles dixen antes, estes datos foron extraídos da documentación da tabla dos concellos tamén figuraba noso que nos proporcionou a FEGAN. A FEGAN e a FEN reclamaron en varias ocasións ao Ministerio de Facenda unha solución a esta problemática, asegurando aos seus máximos representantes que esta situación non tiña justificación real ou que ya estamos hablando con el Gobierno de España e claro que se va a recuperar el dinero do IVA. Porén, os meses pasan, en estes momentos os concellos necesitamos non só recuperar uns ingresos que legitimamente nos pertencen, senón tamén liquidez para facer fronte ás necesidades sanitarias e sociais derivadas da pandemia. Estamos ante unha situación injusta e perxudicial para os municipios galegos que vemos disminuída a nosa capacidade de financiamento e os nosos recursos. Por todo ello, o Grupo Popular, en principio, no Concello do Sado presenta a seguinte proposta de acordos: declarar o apoio deste Concello ás reivindicacións do FEGAN e da FEN para que o Goberno de España ingrese ás entidades locais as cantías de impostos sobre o valor engadido, IVE, non liquidadas correspondentes ao exercicio 17 como consecuencia da implantación do SIG. Segundo, instar ao Ministerio de Facenda a que ingrese a este Concello 31.159,51 euros en concepto de cantidade non liquidada de IVE correspondente ao exercicio 17 como consecuencia da implantación dese sistema. E terceiro, dar traslado destes acordos ao Ministerio de Facenda, a Xunta de Galicia, a FEGAN e a FEN.
si queren sumarse, ningún problema, e se non, pues votándolo como la votación. Eu sin comentarios nos vámonos a abster, Vale. polo que lle comentaba antes, non temos información Vale. con anterioridade e non podo contrastar os datos que venen aí. Que a particularidade máis se non me equivoco estaba gobernando o PP cando se fixo esa, non? Pero temos que reclamar igual porque non se Perdón. conseguiron cobrar en anos Vamos a ver, sucesivos. nós o punto Foi no ano nós 17. Ano 17. O punto 1 sí que podíamos entrar a valorado, podíamos entrar na dinámica de aceptado, pero repito, non podemos no grosso de eso. Además, da igual que gobernar, non cando se pide todos os municipios que esas cartas nos corresponden, que esos nosos, pues da igual que sexa. Eso non podo contestar. Da igual que sexa. Ben, votos a... Non, por nosa banda estamos de acordo. Si a queres presentar nome noso máis doso, pois non hai problema. Vale, pues vamos entón, votos a favor de esta moción. Abstencións. A terceira moción que presentamos por licencia é para instar ao Goberno de España a rebaixar o IVA das máscaras e todos aqueles produtos que se utilizan contra o COVID. Votos a favor de urxencia. O Grupo Municipal Popular do Concello de Ousame, conforme ao previsto no artigo 97 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, desese elevar ao Pleno Municipal a seguinte moción. Desde que o pasado 14 de marzo se decretase o estado de alarma como consecuencia do coronavirus, a nosa vida cambiou radicalmente en todos os ámbitos: educativo, familiar, social, laboral, económico. Hoxe converternos en imprescindibles algúns activos básicos de protección como luvas, hidroxeles, especialmente as máscaras, debido a que tras meses negando a súa utilidade e que fose necesario o seu uso para protegerse do virus, o Goberno de España converteu o seu uso en obrigatorio a través da Orde de Sanidade 422/2020 do 19 de maio, pola que se regulan as condicións para o uso obligatorio da máscara durante a situación de crise sanitaria ocasionada polo COVID-19. A pesar do seu carácter de ben de primeira necesidade, as máscaras e o resto de produtos mencionados aplícaselles o tipo máximo do IVA 21%, o que implica que para unha familia tipo de 4 membros o custo mensual deste elemento protector pode oscilar entre os 70 e 150 euros dependendo do tipo de máscara higiénica, quirúrxica ou autofiltrante, segundo a Organización de Consumidores Usuarios. O Goberno de España negouse a reducir o tipo de IVA aplicable ás máscaras utilizando o falso argumento de que a normativa europea proíbe que se poida baixar, cando que xa foi, como ustedes están informados, xa sabemos a noticia en varios medios que contestou Europa que eles non van a sancionar a ningún país que baixe ou elimine o IVA das máscaras, ainda que si exista un regulamento. E pola propia realidade, xa que numerosos países europeos aplican tipos de IVA máis baixos ás máscaras que o que se aplican a España. Alemania un 5%, Francia un 5,5%, Portugal un 6%, Países Baixos, Bélxica, Italia, as máscaras están exentas de IVA. Doutra banda, no noso país, o prezo da máscara quirúrxica foi fixado polo Goberno en 0,96 euros a unidade, mentras que en Italia custa 0,50. En Portugal podese comprar unha caixa de 20 máscaras por só 1,74. O Partido Popular solicitou dende o pasado mes de abril ao Goberno a rebaixa do tipo de IVA aplicable ás máscaras en reiteradas ocasións, pero sempre obtivo unha negativa por resposta. O proxecto de lei de Ordenamento Xeral do Estado para 2021 presentado hai unhas semanas polo Goberno non inclúe ninguna rebaixa do IVA aplicable a este produto. Si, inclúe unha rebaixa do IVA. Isto é correxido. Unha rebaixa do IVA publicado, pero non é o suficiente, non é o que se demandaba en o grupo, porque o que se pide agora aquí é instar ao Goberno de España a modificar a Lei 37/2020
/92 do 28 de decembro do imposto sobre o valor engadido para incluir non só as máscaras cirúrxicas, porque a baixada foi nas cirúrxicas solamente, senón a todo tipo de máscaras, luvas, hidroxeles, desinfectantes na listaxe de bens aos que se lle aplica o tipo super reducido do IVE, do 4%. Dar traslado deste acordo ao presidente do Goberno e á ministra de Facenda. O gasto en todos estes materiais é terrible e a situación de alguna xente, ese gasto que algúns lles levan a reutilizar, como poden vostedes comprobar por aí, a mascarilla non sei cantas veces, a veces está en unhas condicións que non deben estar, e iso hai que se podría evitar pois tendo un máis fácil acceso a nivel económico a estes produtos. Votos a favor da moción. Entonces, casi votamos a favor, a presentamos conjuntamente. Bueno, Había máis de unha moción. sí. Eu teño unha moción que presentar outro día, pero non me pude, que me pasaron os inmigrantes retornados a plataforma, entón quería pasarla, si estaba ben, pois meter no pleno de hoxe, non tengo no seguinte. Non unha moción do negar, unha moción de plataforma. Eu prefería, si poderme, por parte de mirala, non sei que pensa sobre a proposición, e para o próximo pleno presentala xa a convocatoria e ter unha decisión. Perfecto. Entón votamos a non urxencia ou deixamos sobre a mesa. Si queredes se queda sobre a mesa. Queda sobre a mesa. Vale. Siguiente punto do orde do día, robos e preguntas. Podían aclararnos que é certo un posible abordadoiro de emprego ustedes no exame sobre carpintería forestal e algo así, me parece. Xerería forestal. Sí. Chegou a resolución non fai moito. Non sei, chegoume Me gustaría algo de información. haberle chamado antes, pero xa lle digo que non foi posible, xa lle explicaré despois para o de pleno por que razón. Foi nos concedido, pedíamos xa comentar en unha ocasión aquí fai meses que se pedía que nos íbamos a ter, conjuntamente con tres concellos, non que lo saben que non ser el coordinador, sino que iba a ser o coordinador Outes, un novo obrador. Nos corresponden 6 prazas e agradezco a pregunta porque así me permite difundir que todos aqueles que queiran apuntarse de nivel 2 teñen que ter o graduado o equivalente. Todos aqueles que queiran participar deste obradoiro, que son 9 meses de aprendizaxe na que poden formarse, e a xente, a verdade, é que neste obradoiro que rematou hai 4 persoas de Lousame traballando, os que fixeron o obradoiro, co cal a xunta chamou a responsable desta área, contento de que estivesen traballando 4 persoas por empresas, porque supoño que xa coñecen que dentro cando salen os obradoiros hai unha parte da cuantía económica que é destinada para subvencionar unha parte dos contratos. Hai empresas que se queren escribir, se escriben, e despois cando remata o obradoiro poden intentar seleccionar personal e ter unha pequena bonificación para todo o contrato. Por eso digo que todos aqueles que queiran participar neste obradoiro, que a parte lles dá o certificado de cualificación profesional, teñen que facelo o luns. Si queren pasar a informarse polo Concello, que pasen polo despacho do técnico de emprego, xa chamou algunha xente a preguntar, pero que, por favor, que é unha oportunidade, que a veces non se enteran, e que chamen
o luns, a primeira hora, o técnico de emprego e para que lles indique como anotarse onde, vamos a poñer ahora mesmo tamén en Facebook, creo que xa está posto en Facebook, está posto na página web, todos os medios que nos podamos difundir. Está dirigido a persoas que están en paro ou... Sí, tens que ter, é de segundo nivel, co cual tens que ter a ESO, pero e estar en paro, claro. Outra pregunta, vamos a ver. Gustaríame que me explicara, vamos a ver, gente de comunicación que está desenvolvendo actualmente, cal é a función específica desta empresa en Concello de Lousame? Este comunicación, Sí. pues elaborar os contidos, aparte de que nos asiste, mentre non teamos que establecerlo pronto, outro mecanismo para a grabación dos plenos e, como poden comprobar, elaborar contidos para o Facebook, cando as indicacións que se lle dá desde o grupo de goberno, do que acabo de decir agora, dos anuncios que interesan das normas, das subvencións, de todas as comunicacións que son de interese comunitario. Entón, o poden comprobar, tanto na página web tamén hai unha empresa informática que ten a página, pero hai que pasarlle os contidos para que podan poñelos continuamente e visitar ao día, para que sea útil, e se encargan de eso, que a nós, cos que estamos aquí, non é imposible de chegar a facelo puntual, o sea, a adiantarse, podes facelo, pero a veces non chegarías a tempo. Entón, eso que está facendo esa empresa. Cando se contratou, a explicación que había dado iba en outro sentido. Entón, eu non vexo que na red, por exemplo, que o que está chegando, que haxa unha actividade informativa, digamos, continua por parte desde o Concello, si esta empresa que Sí, fai eso. Vamos a ver, as redes, eu creo que estamos pecando de pouca información. Vamos a ver. 600 euros todos os meses. Vostede Un comprobou proxecto de participación cidadá que é o todo, que... sí, eso estamos no outro, no, eso é outro lado, que se iniciou, sí, no. Iniciouse, pero vamos a ver que as facturas de un proxecto de participación cidadá, asesoramientos, diseño e ejecución. Pero non é este contrato. Eu estou lendo o Sí, decreto. É o que justifica o decreto. Non é nos comunicación. Claro, Que me estou confundindo, estou respondendo, como non me sei as empresas, unha vez que eu fago, non me estou encontrando cos nomes, a verdade é que non me sei, Gente de son dúas. comunicación, estrategia e Sí, planificación. ahora xa sei. Xa sei que se define. Estaba contestándolle como outra empresa que é que nos leva a esa parte que eu lle especifiquei, e así se lle respondo as dúas. E a outro que queremos é facer unha plataforma de participación, que ainda que xa participan por os veciños, comunícanse a través da página web, hai unha plataforma que nos manda incidencias e que se lle contestan cando a recibimos, cando están en curso de solución e cando se resolven. Eso facemos, pero aparte non é eso, nós o que queremos facer é facer de participación cidadá. Pero temos, como ve, a cuantía moito menor agora que ao principio, porque non demos abasto para todos, sigue, como ve, estamos en outras, sigue en contacto coa xente, cando hai un evento deportivo, pois entrevista ás persoas, pero queremos abrilo máis. Pasa que iso ten outro coste que nós non podemos asumir. A ver se para o ano somos capaces e se non o faremos en dous. E o consensuaremos antes, sabe que queremos abordar antes, que é o que nos parece prioritario, porque toda a participación cidadá, que non é tan fácil, hai que colgar os proxectos, hai que abrirlo, hai que entón, mirad que parte collemos de participación cidadá. Perdone que lle estaba contestando por outra empresa que é a que se dedica a todo o que lle expliquei antes. Nada,
Na recepción da alcaldía vemos as distintas actividades culturais que, bueno, que xa pasaron e máis que vai haber o próximo mes de decembro. Sí. Non encontramos ninguna referente ao Nadal, nin a figura como pode ser galega do palpador, etc. Queríamos saber se vai facer algo ao respecto. Vamos a ver, por suposto que temos traballado nas reunións con Cultura e falado sobre este tema. O que dixen é que en principio non se sacase nada porque estamos pendientes do que poida pasar. Vostede está tendo estes días noticias, está esta semana debatindo como que actividades se poden facer, en algúns sitios se prohibiron as cabalgatas, en outras. Entonces, nós vamos a fazer sempre todo, sobre todo, nós queremos, claro que queremos, nos gustaría que a circunstancia fora normal, pero estamos pensando nunha opción, pero que sería moi diferente para non correr ningún risco, pero tampouco deixar de celebrarlo. Ahora, vamos a esperar uns días e despois os chamarei, os informarei. Non podo dar unha información, creo que non debemos dar unha información en todas as plataformas que temos de comunicación e aos 3 días desmentida, é dicir que non o facemos. Creo que debemos estar un poquinho, todavía estamos en novembro, e despois da ponte, supongo que xa tenemos outros datos sanitarios e datos de como vai a evolución aquí, e eu creo que hai unha actividade que sí imos poder facer, pero xa trataremos despois da ponte. Nos reunimos que tenemos que, a ver se somos capaces, pero faremos antes, farei unha xunta de portavoces ou unha comisión, porque a ver se somos capaces de facer un pleno para aprobar o orzamento, pero sería un poquinho máis aló. Entonces, facemos unha reunión de portavoces e lles informo a ver que lles parece, se están de acordo, se non, e se teñen algunha aportación para mellorala, pois tamén. O que si en ningún momento faremos nada que poda poñer en perigo a seguridade e o cumplir a pé da letra as medidas de protección hacia o COVID. Despois, en canto a actividades, vostedes, perdón, estivo habendo actividades culturais, pero tamén o grupo de asistentes que se podía ter, a xente, veu xente, incluso de outras provincias, que se trasladou, bueno, non digo os técnicos, non? Porque ao non coñer tempos preguntaron e están tendo pois moi boa acollida, porque a cultura ten que seguir, o ocio xa non poden optar todos, pero polo menos queda xente fora, veñen a sesión, agora estamos co de Maxia, antes hubo o de cursos de animación a lectura, o idioma tamén o galego, e todos esos acudeu un montón de xente con contacontos, con actividades teatrais, e teñen éxito, e a xente, verdade, hai que dicir, tamén hai que dicir, o malo é super respetuosa ás normas en todas as actividades que houve, tanto no polideportivo como na Casa da Cultura. O outro día, pois, se fixo un recoñecemento de deportistas que ganan, pero tamén se fixo desa maneira, con moi pouca xente, e estando eles, pero que se non se prorroga no tempo deixa de ter sentido, e ainda que despois se hai unha gala de deporte como houve sempre, tamén se lle faga o recoñecemento pois un pouco máis, que tamén lles gusta que a xente os coñeza e os recoñeza por a súa labor e por o sacrificio que supón combinar a vida laboral, persoal, familiar e ao mesmo tempo ter uns resultados, aparte de participar de deporte, que nesa na incorpore sana, que é bo para a mente, aparte, e sobre todo nestes tempos, aparte deso, obteñen unha clasificación importante a nivel galego, entonces, desde rapaces moi novos, en distintas modalidades, ata unha persona que xa é veterana. E, bueno, facendo as actividades dese xeito. No encanto de deportes está o ximnasio, pero tamén cunha afluencia controlada, con personal, axenas de mantemento tamén, cas distancias correspondentes, non poden ducharse ninguén ali, pero hai xeres de hidroalcohol, a separación ao entrar e ao sair, e eu falo cos monitores sempre e me digo que están respetando a rajatabla. Utilización de mascarilla continuamente, ainda que é incómodo, pero non queda outra.
Vale, tamén encontramos que hai unha factura a Confeccións Hortensia Sí. por valor de 1.090 euros. Para que se utilizaron esas máscaras? Pois, mira, en principio, hai unhas que repartimos entre a poboación. Despois houve outras que repartimos en moitísimas actividades que hai. Cando a xente non a trae, ou se ten que marchar para casa ou para entrar a actividade, tense que dar unha mascarilla. Os traballadores do Concello, todos os de obras, teñen unhas, os traballadores do Concello teñen desas mascarillas todos, tanto os de deportes, lle podía dar a descripción para que vostede identificara, como os de outras áreas. E moitas máis mascarillas que compramos. Que entendo que son de telas, que se mercaron. No, pero están homologadas, un segundillo, se me permite. Están homologadas, se quere comprobarlo, lle dou a certificación, porque xa nos aseguramos antes de que se a tiveran, a certificación homologada polo Ministerio, se non compramos ninguna. Hubo nunha ocasión en que, bueno, xe algunha asociación, algunha ONG que nun principio, cando había tanta escasez, pois, que de aquí cerca, pois, se ofreceu, pois, tamén as collemos, non? Porque eran para nenos, e utilizamos esas, pero despois, todas as que compramos, se compraron homologadas e con os medios pertinentes. A varias empresas, non lle sabería decir nin a cantas, porque foron varias, igual que os xeles hidroalcohólicos, igual que o líquido para as alfombras, igual que termómetros, igual que sprays para os xoguetes do pai, que os compramos na farmacia, e bastantes, calquer elemento que faga falta para as máscaras, que en servicios aquí, a parte da mascarilla, as que van a atención ao domicilio, pois, e aquí tamén no centro de día, para as duchas e para certas actividades, dúas, a máscara máis a pantalla. E tamén as mamparas das oficinas e dos despachos para poder atender ao público sin perigo nin para o público nin para tampouco os funcionarios. Encontramos tamén nas resolucións unha factura a Resol Butano que a factura 2020/733 e 734, se non me equivoco, por valor de 248 euros as dúas. Ten a mesma numeración. Eu non sei se é un erro, si hai... Dígame, por favor, o número do decreto, se o ten por aí. Teño por aquí marcado. O miramos e lle decimos o É que non sei por que non me asocian as Se hai algún erro? non me marcou, pero se caes pasoche que teñas que marcar no post é que creo que é a mesma mirámoslo. que é a mesma factura. E lle respondemos despois, pois... Ese número no lado. Que di que te ben? 372. Bueno, mirámoslo coa contabilidade e Pero para... non me sabe. Entón, é que me resulta raro que sean, é a parte que propano o campo de fútbol que vende can. Vende os veces repetidos, é a mesma entrada, é por si é un erro, si se pagou por erro unhas veces, ou Vale, que sexa. pois miramos, vale. Esperemos que non. Queríamos saber como está o tema da entrada do Concello de Lousame na área metropolitana de Santiago. Temos constancia de que se fixe un convenio novo entre os concellos e que Lousame non aparece. Non sei se vostede ten alguna información, porque non se inclúe respecto deste tema na Xunta. Teño pedido a entrevista e non puden asistir estes 15 días, pois os retrasou e acudirei en breve a tratar desto e logo comentarei na comisión informativa, vale? Do inventario municipal, sabe se algo xa? Sí. Do inventario, decirte que agora tivemos xa fai un mes ou algo máis unha reunión por parte do técnico daqui do Concello na empresa que fixo o inventario para ver, hai algunhas cousas que os que estamos no territorio en canto camiños e esos pudemos correxir poñer algunhas que non estaban e eliminar outras que a día de hoxe non son camiño, non? Agora estaban pasando todas as notificacións que iremos pasándolas, porque é un programa que está moi ben, pero complexo, e tan pronto vamos a ter a pleno. Despois ese inventario, decir tamén que podemos modificar
chega algunha incorporación nova, ou porque agora mellor aquí temos agora algún elemento que non temos documentación para poderlo incorporar. Pois algunha pista deportiva que no seu momento de palabra noutros tempos, non?